Pechados baixo chave de forma indefinida, así é como están, segundo o Partido Popular, estes dous edificios do Museo de Pontevedra. O Castro Monteagudo e o García Flórez pecharon as súas portas en 2013, unha situación que foi criticada esta mañá polos membros do Grupo Provincial do Partido Popular e que será trasladada ao vindeiro pleno da Deputación. Estos dos emblemáticos edificios, Castro Monteagudo y García Flórez, ¿qué han dicho o qué han hecho en relación a ellos? Pues en el 2015 declaraban que era urgente y necesario su inmediata reapertura y desde entonces, ¿qué? Nada. Desde entonces, vaguedades, secretismos y cierre de los mismos. Siguen cerrados año tras año. Os populares están convencidos de que estes dous edificios non son unha prioridade para o goberno provincial e, por iso, exixen maior claridade ao bipartito da Deputación. Necesitamos saber, e a sociedade necesita saber, que é o que queren facer co museo. Sabemos que hai moitos problemas nesta materia. Antes, este punto dependía absolutamente do BNG, cando foi o cambio de goberno na Diputación. Agora, cultura está en mans do Partido Socialista, pero o museo sigue nas mans do BNG. Esas discrepancias e esa falta de rumbo e, sobre todo, pois estos bandazos vin a cuestionar que o museo ahora mismo está nunha axenda de que un día din unha cousa e o día seguinte pensan a contraria. Os membros do Grupo Provincial do Partido Popular critican ademais a decisión do Goberno da Deputación de construir unha nova nave en Valdecorvos antes de reformar estes dous edificios. Seguimos sin saber cal van ser as prioridades sobre o museo e por que a día de hoxe se acomete unha proposta sin falar cos colectivos, sin consensuar co mundo da cultura de Pontevedra, cando nos últimos días, tras coñecer esta nova construción en Valdecorvos, numerosas voces autorizadas do mundo da cultura de Pontevedra cuestionan que se saque da manzana cultural, que se saque do casco histórico un edificio cando hai dous pechados que son un instrumento histórico do que e polo que naceu o Museo de Pontevedra. O vicepresidente da Deputación non quiso pasar por alto estas declaracións. César Mosquera asegurou esta mesma mañá que se está a traballar de forma simultánea tanto na mellora destes dous edificios como na construción do de Valdecorvos.